Este 26 de xuño levou as urnas o 65% dos taboadeses. 1.690 persoas quixeron exercer o seu dereito a voto e algo máis de 900 optaron pola abstención. Neste concello apenas baixou a participación con respecto á primeira convocatoria das xerais. Case 4 puntos porcentuais gañou o Partido Popular nestes 6 meses que serviron para que un total de 880 votos simbolicen o apoio dun 52,85% a Mariano Rajoy para dirixir o goberno do Estado. Baixa moi lixeiramente o Partido Socialista en número de votos e medra en algo máis dun punto, se falamos en termos porcentuais, sendo tamén a segunda forza en taboada, probablemente a conta do descenso dos votos a En Marea Podemos, que continúa en terceira posición. O PSOE suma 350 papeletas, cun 21,02% dos apoios e 8 votos menos que nos comicios de final de ano. Optaron pola nova esquerda representada en Galicia por En Marea Podemos 240 persoas, un 14,41% dos electores, 47 menos que na pasada quenda. Ciudadanos é agora a cuarta forza en taboada por riba do BNG, pese a que experimenta un anecdótico descenso do número de votos. Os de Rivera obtiveron 87 papeletas que representan o 5,23% dos apoios. Tamén caen algo os votos ao BNG, que logrou este domingo 76. O Partido Animalista e Recortes Cero Grupo Verde son a sexta e sétima forza neste caso, con 7 e 6 votos, superados polos 19 votos en branco e os 25 que foron anulados. Vota Senado,